Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador, e hoxe imos demostrar que o movimento é para todo o mundo, independentemente da idade ou do nivel. Comezamos. Benvidos unha mañá máis a Pulso Activo. Como sempre, eu moi ben acompañado. Como estamos, rapaces? Ben. Galiñas de comezar e galiñas de terminar. Eso sobre todo. Veña, íos aló. O ingrediente que máis odio. Teño un par deles que están aí máis ou menos, entre a cebola cruda e o repolo. Quizás o repolo. Todos os ingredientes me gustan, ao mellor hai algún que descoñezo e non tomaría. Pero, por exemplo, os moi picantes non me gustan. Hai moitas que non que odio, a cúrcuma, o cuscús, todo o que teña verde en xeral, a fruta, e xa. Os pementos que non se dan. Non podo con eles, con esa textura, menos os pementos de padrón, non entendo por qué, pero os pementos así de normal, non podo. Como medida articular, levando aí o pescozo a un lado e a outro, movimentos curtos, suaves, arriba e abaixo. Iso é. Oxe lin algo, Imos ir aí cos brazos. Dime, Raquel. oxe lin algo nas redes do goberno de México que están a prohibir, o sea, botanlle para atrás os pais no registro civil cando levan nomes para os nenos así moi raros, non? Pero había nomes que eran Cambiamos. increíbles. Sí, pero normal que se proíban, No, é que había un que era, a ver, unha era Lady Di, a outra era Hitler. Joder. Ese sí que me chamou a atención. No, hai un en África que chaman Hitler, non sei que máis, claro, cando lle puxeron o nome... Abrimos e pechamos. Nadie sabía... Ai, Bueno, Home, non sabía. chegaron as noticias. son os pais, además, que poñen esos Sí, nomes, non? son os pais. O Entón, sea, queren moitos fillos antes de nacer, parecen. Tes razón, No, Eduardo. pero había tes nomes razón. Má que cintura. xa non me acordo de toda a lista, pero era algo increíble, digo. E algún, ainda lle chamara Anxo, algún fillo, así, porque... Non, de verdade que hai... É como, non sei se o dixen eu, tamén depende dos apelidos que teñas, mirar tamén o nome. Este día, que me dixo a min? Non sei se foi aquí, de que os apelidos eran Martín Martínez. E que, claro, gustaba o nome de Martina, pero que era... ou algo así que era como moi repetitivo, rizar o sabes? rizo. Claro, é que é normal. Cambiamos ou... Vou vos contar algo que isto sí que foi verdade. A avoa dos meus fillos, por parte de pai, naceu en Cuba, medrou en Cuba, non? Entón, tiñan unha rapaza na casa que medrou con ela. pernas. Entón, quedouse embarazada dunha neniña. E non sabía que nome ponerlle. Entón, estaba paseando por o muelle ali da Habana e vi un barco dos Estados Unidos, un barco de Cambio. guerra de Estados Unidos que ponía US Navy, non? US Navy. Sí. Sabemos inglés, No, Sin problema. non é por vos, é por todo o mundo. Entón, como lle chamou a rapaza? Usnaví. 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 Os navios. Gustoulle Ostras. o nome, dixo, polle Pulso poñer no Usnaví. cello. E isto é verdade, Os naví. Bueno, tampouco é un tan naví. feo, non? É un pouco raro. En África, pois, o mellor pega ese nome. Aquí o mellor non pega tanto, A mellor pero... era Cuba, non era África. Ah, pero- o eso, en Cuba. Hacia adentro, pensei que estaba... Usnaví. Pois a mí soname a... Estaba eu na miña cabeza que estaba a falar de algo en África. Cambiamos... Porque antes falou Anxo de África, Ah, por ves, eso te... ves. Así me gusta, esta estrella aí para defenderme. Así me gusta. Digo, Hacia pues adentro... sí, sería por eso. Este é como o que se apellida Nito del Bosque, puxeronlle Elena. Elena Nito del Bosque. Sabes, xa diste, joder, empezamos ben, ainda non naceu a rapaza, xa ten un vacile no colexio. Bullying. Veña, esta sesión vai ser de core e de lumbar, o único que imos necesitar é a esteira, así que collemos todo e comezamos. Porque Raquel li unha noticia, unha nova e claro, pois nos enredamos e ao final falamos de calquera cousa. Moi ben, unha vez que xa temos a esteira, imos empezar co quecemento e o primeiro que imos facer é torsión en cuadrupedia. Imos colocar en cuadrupedia. Imos colocar a man debaixo ou detrás da cabeza, perdón, a hacer co cóbado a man contraria e abrimos aí. Imos facer 5 a un ladiño e 5
a outro. Noemi, tú no hospital conocerás nomes raros tamén, non? Sí, a verdade é que algún... Vale, Algún é cambiamos. sorprendente. Non se pode decir por protección de datos, pero... Pero pódese decir. Pero escoitei que dolores fuertes de barriga era... E última. Era algo... Vale. Moi ben. Agora seguimos en cuadrupedia. E o que imos facer é o gato o can, de acordo? Imos aí gañando mobilidade na zona da columna. En can mirando o fronte, en gato mirando o embigo. En Latinoamérica tamén hai moitos rollo Batman de segundo. Xa, que lle meten os nomes dos ídolos e cosas así, non? Sí. Bueno, caso é que os identifican. Hai que ver sempre o positivo. Dixerme que en Xinzo hai un que lle chaman MacGyver. Que lle chaman? MacGyver. MacGyver. Vale. Ai, o MacGyver. Sí, e agora seguimos en cuadrupedia e pasamos a pirámide. 30 segundiños nesta posición e paso a pirámide. Pero bueno, será como mote, non como nome. Non, de nome. É que celebra o santo. Maguíbez Pérez. Pois gustaríalle moito MacGyver, a serie de MacGyver, e mira, o nome. Eu sei que Anxo, cando teña un fillo, vai chamar Eddie. Sí. Sobre todo Eddie. Se hai que no queira. Eduardo, Eduardo. 3, 2, 1... Vale. Moi ben. Pois eu penso que os nomes son o que son neutros. E o que lle dá personalidade e que che gusten ou non é o actuar da xente. Imos darlle caña aí a esa barriguiña, a eses dolores fuertes de De barriga. barriga non ten arreglo. Veña, primeiro exercicio. Acercamos talóns aos glúteos, pés separados en chula das cadeiras. Separo a parte superior do lombo, cos brazos estirados, bon a un lado, toco un lado e outro. Imos aí 10 toques cada pé. Última a cada lado. Vale. Relaxamos. Son 10 repeticións, tocando con cada man a cada pé. Descansamos uns segundiños e comezamos de novo outra serie. Volvemos a colocar e imos aló. Veña. Embigo cara adentro. Última a cada lado. Vale, moi ben. Efectivamente, sí, porque en Galicia, imagino que en toda España hai nombres moi raros. Eustaquio, por exemplo. Modesto. Elvira. Xa paro. E vou ir ca man a perna contraria, vale? E intercambiando unha e outra, en total 10 repeticións a cada lado. Collo aire e exhalo. Acerco man, perna contraria. E cando teño un bebé chamo llevar burples. Ai, burpleciño. Se tes un bebé, chámame. Que te levo Por eso digo. Eso vai para revista moi interesante. Veña, quedan os 5 a cada lado. Isto non é serio. Este non é serio. Pois como a metade das cousas que dicimos aquí que non son serias. Pero E non tú, se tes minto. un fillo ou unha filla, como lle chamarías, Edi? Eu? Sí. Pois mira, si teño unha filla, creo que lle vou chamar Ainara, vale? Pero a mí gustan os nomes italianos. Antonella, Bianca, gústanme. Francisca. Francesca. Pero si teño un fillo, sí que xa non, aí xa me pillas. A muller teño claro, pero o fillo non sabería. E vos? Veña. Eu, se teño unha filla, Violeta. Sabía. É que eu Veña, sabía. imos repetir. Collemos aire e soltamos. É que me parece precioso. E o nome tamén.
Pois sí, é un nome moi bonito. Ai, mamá. Non se pode con vos, Vamos. No, Triana, eu chamaríalle Triana. Triana é moi Diana, Triana. Sí, ese nome acórdame que lle gustaba a miña nai. sería por a princesa. E ao final No, acabou chamando Yaiza a miña Triana irmán. de Sevilla. Ai, non podo máis vale, a vida. vale. Non podo máis. Ánimo, quedan nos dúas a cada lado. A mí xa me quedaron, xa acabei, xa. Ai, por Dios. Última a cada lado. Veña, Como va. vas, Aix? Eu vou. Vamos. Vale. A parte de arriba do corpo non se me despega. Entonces sale unha V rara, sabes? Como cando estás empezando a escribir que te sale así panzuda, así media torta. Pois esa é a miña V. Eu ou me concentro en rir, ou me concentro en coordinar, ou me concentro en subir. Ahora xa se me pides as tres a vez, non. Veña, seguinte exercicio. Mentres Noemi pensa o nome da terceira filla ou fillo, flexionamos pernas, 90 grados, estiramos brazos, imos facer o do zen, de acordo? Movementos intensos e curtos dos brazos, collemos aire e comezamos con 100 repeticións. Pensache xa. Zona lumbar ben apoiada. Eu sempre dixen que se tiña un neno quería que se chamase Lucas. Ah, moi bonito, sí. E despois, se a nosa primeira filla fose neno, pois sería Quedan os 30. Luca. Luca, chica. Luca chico, Ah, se fose chico. Pero foron dúas meninas. Vale. No, a clase de hoxe foi levadeira, gustoume. Traballamos ben, non foi excesivamente dura, pero traballouse. O seguinte exercicio son os crunch inversos, vale? Separamos as mans, a diferencia da ra, que a ra pasamos as mans por debaixo, mantemos aquí as mans, e o que único que facemos é impulsarnos cá arriba. E aí, 10 repeticións. Pois eu As teño mãos claro, estiradas cústame. se fora fillo ou filla, Antonio ou Antonio. Antonia ou Antonito? Antonia ou Antonio, Ah, como bueno. meus pais. aí. Vale. Relaxa uns segundiños. Eu, se fora neno, os naví, creo que. Como? É de nena. Bueno, ese creo que vale para os dous, non? Non sei, Parece seguramente. así un pouco unisex. Non sei, non... Cal dixeches? Os naví, non era así? Ah, Sí, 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 tal cual. Veña, imos repetir este exercicio de novo. 10 repeticións, colocámonos ben, más separadas, pernas flexionadas, e aí pegamos un chimpo cara arriba. Aí, traballando forte. Ese core. Quedan os 3. Madre. 9. E 10. Moi ben. Ah, a mí sí, a mí gusta como meu, sí. Iba a me chamar Antonio, a menos mal que non me chamaron Antonio, porque prefiro Anxo. Eu estou encantada sendo estrella. Iba a ser miña mãe, pero era a carta nena, non viña ningún Antonio, ningún neno para poñerlle Antonio, e puxeronlle Antonia. Ele iba a ser estrella. Entón dixo, se algún día teño unha filla, a se chamar Estrella. E aquí estou eu. Donde este un gumerxindo de toda a vida. Un Aurelio. Moi ben, agora imos facer a táboa inversa. Sí, imos Unha vaselisa. colocar as mans Vaselisa, non? debaixo dos sombreiros, os dedos miran cara ao lombo, pernas estiradas, se nos costa moito así, pernas flexionadas, vale, Estrella? Sí. Bueno, na miña familia hai... Veña, collemos aire e mentre nos conta Estrella o conto, subimos o cuo arriba, mantemos posición, Non é un 30 conto. segundiños. É a verdade. Fortunatos, Genovevas, Herminias. Todos Fortunato, Genoveva. Herminia. Que sorte tuveches, Estrella. Sí, o teu é o máis bonito, eh? Porque si non sería Pero Fortunata. como os Un poquinho máis arriba, Raquel. Aí. Noemi. Anxo, arriba, esa pelve. Aí. Como os coñezo de toda a vida, para min gustame. Boas Moi persoas. italiano, Últimos Fortunata. segundos. Xa estou tremendo. 2, 1, vale. De novo, se onde os cranos. Ai, Son nomes bonitos porque eles son bonitos en vida. Ai, que bonito. é que o nome fai unha persoa, eh? Claro.
Bueno, sí, E non vos pasa que hai xente que ten xa cara de ter ese nome? Como, por exemplo, Ramón ou cosas así. Cambiamos... Sei o que te refieres. Tes cara de chamarte Felipe. Sí. Sí, esas cosas como que... Non, Sí, sí. farlle... Como se tivese un nome concreto. Anxo ten como cara de moncho. Tú como que te cara de parvo. E punto. Veña, imos cambiar de posición. Imos traballar na posición da táboa tocando ombreiro. Eu non sei que pasa, pero sempre que traballamos core e lumbar, aquí, vamos. Estrella, por outro lado. É que non me deixades colocar. Ben, Estrella aí gañando segundos como pode. Más debaixo dos ombreiros e consistía en tocar o ombreiro contrario, va? De acordo? 10 toques con cada man. Ai, Dios. Colocámonos e comezamos. Veña, Moncho, toca aí. Monchiño. Dúas Ahora, máis. toda esa xente que se chama así non nos vai ver máis o programa. Vale, levamos o cuca atrás. Cando Edi lle dixo a Anxo que tiña cara de moncho, e o Anxo dixo, Edi, tú tes cara de parvo, entón deu-nos a risa a todos. Chaviullo da alma, non o pude evitar. Pois non sei que de cara terán os monchos, pero bueno, se dixo Edi, tú que opinas? Estiramos pernas, mans debaixo dos ombreiros. Colocámonos e veña, tocamos aí. Oye, pois eu teño que dicir unha cousa. Que pasou? No meu pobo hai un señor que se chama Benadiuto. Ven a que? Benadiuto. No carné non pon eso, pero a él chamanlle Benadiuto. Ah, será E última. Vale. Exacto. Recollo atrás, Benedicto. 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 Pero no, a él chamanlle Bueno, Benadiuto. Escuitei nos peores, a verdad. Bueno, está casado con Domitila. Con? Madre mía. Domitila. Domitila. E o seu fillo se No. chamará así. Javier, Juan e Lupe. Veña, agora ímonos deitar boca abaixo E tú, por que non vas? porque quero ver que o fagades ben. Estiramos os brazos, Escapulándose. xuntamos as pernas, os pés xuntos, activo os glúteos, xuntos os pés, Estrella, xuntos, así me gusta. Juntos. Veña, e aquí o que imos facer son as brazadas, de acordo? Cando levo os brazos cara atrás, despego o peito do chan. Traballamos zona lumbar. Imos facer 10 repeticións. Collemos aire e... Iso é, brazos cara atrás. Moncho, xunta os pés. E despego o peito do chan. Veña. 7, Como sei? Eu xa levo como vos. 9 e última 10, vale. Ai, Relaxamos uns segundiños. que foi eso? Bueno, Noemi, ti se tiveres unha terceira filla, que dirías? Filla ou fillo? A mí dame igual. Eu sei o que quere el quere un neno. Sí, o teu marido quere. Pois xa quería un neno, pero non o fixo. Veña, de novo. 10 repeticións. Xuntamos pernas, xuntamos pés, activo glúteos, collemos aire, exhalo, despego o peito e envigo cara dentro. Aí, pegamos unha abrazada ben larga, ben longa. 5, 6, veña, Monchiño que che leva corrente. 7, 8, 9 e 10. Veña, relaxamos atrás. A técnica, claro, sí, eu comprendo que ao fin Edi está para eso, para decirnos como temos que facelo correctamente. Pero bueno, igual estaba un chisco canso. Anduvo vixeando por aí, ou vixiaba, ou así tamén descansaba un pouco, sabes? De todo un pouquiño. Porque tampouco me gusta a abrazada. É outro exercicio que non lle vexo sentido ningún. É unha clase de abdominales e de repente mandamos aí unhas brazadas. Non ten sentido. Imos colocarnos de lado, en posición lateral, imos facer a táboa lateral, 30 segundiños arriba, dun lado e 30 do outro, vale? Como era que facía eu? Si traballabas oblicuos, Ah, sí, xa me acordo. deste xeito, vale? Sí, sí. Vale. Veña, o resto,
cóbado debaixo do ombreiro, corpo aliñado, collemos aire e soltamos arriba. Se nos costaba moito así, flexión da perna de arriba ou senón tamén das dúas. Aguantamos aí uns segundiños. Ánimo. Embigo cara adentro. Vale, moi ben. Agora tócanos traballar do outro ladiño. Moi ben, ímonos colocar de lado. Collemos aire e arriba. Aguantamos aí 30 segundos de traballo. Reparto ben o peso do corpo. Seguimos aí. Tres, dous, un. Perfecto. Quedamos xa deitados boca arriba. Quédanos un exercicio. É o seguinte exercicio que é o crunch, pero cas pernas elevadas e estiradas. Entón, estiro as pernas, as mans coloco as detrás, collemos aire, exhalo, flexiono o tronco cara adiante. Dúas, sen tirar do pescozo. Pernas xuntas, intentamos tiralas ben. 7, 8, 9 e 10. Recollo. Quédanos unha serie. Como imos? Moi ben. Ben. Cambiamos. E de novo, estiro pernas, xa para rematar, máis atrás, collo aire e solto arriba. Moi ben, sigo. 6, 7, 8, 9 e 10. Estiramos pernas, estiramos brazos, pasamos estiramentos. Aí. Aguantamos aí uns segundiños. A clase ben? Moi ben, sí. O mellor o ambiente, Sí, o registro civil Levamos tamén. unha perna cara a un lado. O registro civil quedou quentiño, non? Cando botaban dalas pola tele, houbera moitas Cambiamos. papelas, sabes? O que? Cando botaban dalas a serie, que se puñeron, puxose Pamela a moitas nenas. Ai, claro, xa. A Pamela Anderson, non? Supoño que xa por eso. Non, é que non me acordo como... Non. A Anderson era máis... Esa era dos Vixantes da Praia. Sí, Vixantes da Praia. Eso foi antes de que ti nacera. Pero é mítico cando empezou Moi ben. a televisión. Despaciño, ímonos colocar de pé. Estiramos brazos arriba. Imos a un lado. Foi. Imos a outro. Cara ao centro, collo aire. Soltamos. Xunto máis, a un ladiño. Cambiamos. Voltamos ao centro, despaciño, imos cara arriba. Fantástico traballo, Xentiña. Moitísimas grazas por acompañarnos unha mañá máis aquí en Pulso Activo. Recordade manter o corpo en movimento, ainda que sexa un pouquiño cada día. O corpo e a mente agradeceo. Eu son Edi, o vosso adestrador, e lembrade, mantedo o pulso activo.
Moi ben, así me gusta, ben, Moncho, ben. Ai, Monchiño, Monchiño.